Observatorio da Sociedade da Información en Galicia acaba de publicar unha nova edición do estudo sobre a Administración Digital da Xunta de Galicia. O informe describe a dispoñibilidade e uso das ferramentas digitais a nivel autonómico para cidadáns, empresas e outros organismos. O estudo tamén mide o nivel de uso que se fai e a evolución destas canles digitais da Xunta de Galicia. Neste vídeo amosámosvos algúns dos datos máis destacados que se publican no informe. A Xunta de Galicia ten xa 1969 procedementos dispoñibles electrónicamente. O 100% dos trámites dirixidos á cidadanía pódense facer online a través da sede electrónica, que recibe máis de 8,5 millóns de visitas anuais. O informe confirma o incremento do uso de medios electrónicos na relación da Administración Autonómica con cidadáns, empresas e outras administracións públicas. Cidadáns e empresas poden consultar a situación dos seus trámites e o estado dos expedientes na carpeta cidadá, que durante 2022 tivo case 4,3 millóns de accesos, e realizáronse máis de 1,3 millóns de presentacións a través da sede electrónica da Xunta, o 1,5% máis que no ano anterior. Tamén está o sistema Chave 365, que permite o acceso á sede electrónica a través de claves concertadas. En 2022 aumentou en 45,000 usuarios, achegándose xa ao 1,5 millón en total. O 96% das licitacións para contratacións da Xunta presentáronse online en Galicia, ocupando o segundo posto entre as comunidades autónomas españolas. O uso da sinatura electrónica a través da plataforma corporativa Porta Sinaturas tamén aumentou nun 21%, rozando os 10 millóns de documentos asinados. Falando xa de calquera administración, o 83,5% da poboación relaciónase coas administracións en Galicia a través de Internet, un dato que está por enriba da media do Estado. Se queres saber máis sobre o uso da administración electrónica en Galicia, consulta o informe completo na web do OSIMGA. E se che gusta estar ao día da actualidade digital en Galicia, tamén te podes suscribir ao seu boletín trimestral.